Os afeccionados ao mundo do teatro teñen unha cita mañá sábado no Coliseo Noela, coa estrea de 2 espectáculos realizados polos integrantes da Aula de Teatro Municipal. A cita, a partir das 8 da tarde, pretende ser unha mostra do traballo realizado ao longo de todo o curso. Os primeiros en subir ao escenario serán os integrantes do grupo infantil, coa peza O Circo da Imaxinación, para a continuación facelo o grupo de adultos, coa obra Escenas de aquí e de acolá. A aula conta con torno a 25 membros, onde temos a 8 rapaces e o resto da xente máis maior. Non? E todos os anos o que intentamos facer, tanto en esta aula como musicalizando, é facer un fin de curso, onde a temática, lóxicamente, elixe o director, que agora vos explicará, é como acabar o curso natural e xa pensando xa en setembro ou outubro de empezar outro ano. Fixemos unha obra infantil que se chama O Circo da Imaxinación, podedes ver aquí, super chulo cartel ademais, e trátase onde todo é posible, xogar ca imaginación dos nenos e que poden levar á escena. A verdade que é unha obra moi chula por parte deles, é o seu traballo, eu só lle dou un pouco de forma, e logo temos a obra de adultos que se chama Escenas de aquí e acolá tamén, e trátase de varias escenas, todas diversas, non teñen un punto de unión, pero trátase a comedia e o drama, e tamén é traballo propio do alumnado, onde lle damos forma e podemos visionar o traballo aquí para todo o pueblo, o sea que vos invitamos aquí a que viñades ao Teatro Coliseo de Noela, porque teñen un traballo estupendo e temos unha aula municipal de verdade con moito talento. As entradas das dúas funcións serán de balde, podéndose retirar na oficina de turismo en horario de 12 a 2.